O BNG fíxose eco do anuncio da Consellería de Educación que un curso máis volverá a facer recortes no Colexio de Palmeira e no Instituto Número 1 de Ribeira. Segundo informaron, en Palmeira, Educación prevé o peche dunha unidade educativa e reducirá as horas do mestre de Pedagoxía Terapéutica, que de cara ao curso que ven será compartido con outros dous centros máis. Preocupados porque como pais e como nais vemos como o noso centro o ano pasado sufriu un importante recorte, pero este ano pois seguen dun xeito, diríamos máis moderado, pero o xeito é que é máis preocupante aínda, porque estamos falando da perda de persoais, dun persoal especializado en atender, en dar cobertura ás necesidades moi especiais que teñen un alumnado moi determinado, un alumnado que está diagnosticado dunha serie de necesidades especiais e que vense afectados porque non van ter xente especializada que lles axude. A situación tampouco é moito mellor no Instituto Número 1, que sufrirá a perda dun profesor. En só dous anos, con este curso incluído, estamos a falar de 12 profesores e profesoras menos, 12, que se di moi pronto e moi rápido, profesores e profesoras menos no Instituto Número 1 de Ribeira. Eso levou, xa no curso pasado, efectivamente, a que a oferta educativa se vira mermada precisamente porque non había o suficiente profesorado para atendelo. Pero non só iso. Atopámonos que con semellante recorte, ou a parte de que a oferta educativa se reduce, é menor, o que está pasando é que as ratios nas aulas son maiores. Ante estes novos recortes, o BNG xa anunciou que rexistrará iniciativas no Parlamento galego para exixirlle á Xunta que rectifique na súa decisión. Nos imos rexistrar mañá mesmo as iniciativas no Parlamento para tratar de revertir de novo esta situación, tanto no Colexio de Palmeira como no Instituto Número 1 de Ribeira, porque entendemos que a integración non se pode facer desta maneira, nin dende logo no ensino se pode facer máis con menos. Hai que darlle a cada quen o que lle corresponde. Os nacionalistas mostraron tamén a súa preocupación polo que lle está a suceder últimamente á parroquia de Palmeira, que está a padecer unha merma paulatina de servizos, sen que o goberno local faga nada por remedialo. Vemos un goberno desaparecido cando non se cubre a baixa do único médico de Palmeira, vemos un goberno desaparecido cando fechan a oficina bancaria e non se fai nada por evitar ese feche, e tamén vemos un goberno desaparecido que claudica a hora de defender o centro público da parroquia de Palmeira. O centro escolar necesita máis profesorado e necesita máis recursos económicos para que poida facer o seu traballo como merecen os nosos alumnos e alumnas.